venres máis, ainda que onte xa estuve con algúns de vós, comparezco aquí nesta sala para comunicarvos algúns dos asuntos que vamos a tratar no pleno extraordinario que se celebrará hoxe na Xunta de Goberno. E aquí, pois, falamos dunha contía de 3,7 millóns de euros. Imos aprobar no pleno unha modificación de crédito para poder dispoñer de 1,3 millóns de euros para investir na mellora de dotacións e equipamentos de infraestructuras na provincia. Tamén unha prórroga por valor de 2 millóns de euros para obras de cunetas de seguridade na rede viaria da Diputación. E aprobamos tamén esta semana outros 350.000 euros para actuacións nos concellos de Vilanova e Baiona, aos que sacamos da parálise na que estaban sumidos polo anterior goberno. Eu vos avanzaba, creo que era a principios de setembro, os resultados dunha avaliación interna de contas que fixemos, donde ali se deducía claramente que o orzamento estaba case esgotado. Estamos sen marxe de maniobra, sen apenas marxe de manobra no económico, pero tamén dixemos que non íbamos a tirar a toalla. Por iso vamos a facer todo o canto este na nosa man para cumprir cos compromisos adquiridos. Non nos detemos. Así que, do mesmo xeito que a semana pasada vos trasladei que fixemos unha modificación de crédito para atender unha necesidade moi demandada, xa digo, de primeirísima necesidade, como era a modificación de crédito para dotar de alumeado o campo de fútbol do Centro Príncipe Felipe, pois hoxe vamos a aprobar outra modificación de crédito que ascende a 1,3 millóns de euros. Esta modificación, xa digo, responde ao que vos dicía, que vamos a traballar para topar recursos onde prácticamente non os hai, para que nos permitan impulsar actuacións co fin de mellorar a vida dos cidadáns no que nos queda de anos. E falamos de recursos que arañamos de diversas partidas ou de aforro propio, e co que, xa digo, vamos a poder realizar este gasto, este exercicio, para non esperar ao seguinte. Lembro-vos que aquí, deu nesta casa unhas circunstancias dun gasto moi excesivo nos 5 primeiros meses de ano, coincidindo no período preelectoral, e o resultado da avaliación de contas será a 30 de agosto, donde, xa digo, os coñecedes nunha situación moi preocupante. A segunda cuestión da que quero falarvos, esta si xa afecta tamén ao conxunto de toda a provincia, porque se vai executar en toda a rede de estradas provinciais. Aquí falo da aprobación dunha prórroga, vai ser no pleno, para realizar obras de seguridade nas cunetas da rede viaria da Diputación, que ascende a 2 millóns de euros. Con estas cunetas o que imos a garantir é itinerarios seguros e cómodos para as persoas que transitan polas vías provinciais, nas que, polas súas características, resulta imposible realizar sendas ou plataformas únicas. O investimento de 2 millóns permitirá actuar en treitos de ata 77 estradas provinciais de 54 concellos da provincia. E, ademais destos asuntos, imos abordar no pleno tamén unha cuestión de importancia. Sería trasladarvos a vos as contías que imos a destinar a obras que o anterior goberno tiña paralizados nos concellos de Vilanova e Baiona. E vimos de desbloquear 350.000 euros para estas actuacións que permitirán dotar dunha maior seguridade viaria na estrada EP, estrada provincial 9702 entre Asinas e Vilanova de Arousa, e mellorar a mobilidade urbana na estrada provincial 2202 entre Baiona e Loureza. Por partes, 220.000 irán para a devandita estrada de Vilanova de Arousa. Concretamente, actuaremos nun treito de 800 metros desta estrada que ten preto de 3,5 km de longitude, e imos reparar o seu firme pavimentación, optimizar a drenaxe da vía e instalar unha nova sinalización horizontal para mellorar a seguridade. E, por outra banda, 130.000 euros que van ir para a vía provincial que conecta Baiona e Lourenza. Neste caso, imos actuar nunha zona que, na actualidade, hai unha pasarela de madeira para que os peóns sostida por esa pasarela por
por unha estrutura de aceiro que se atopa nun evidente e claro estado de corrección de corrosión. Así que o que se vai a facer é construir un muro de contención e unha beira rúa que permitirá mellorar a mobilidade urbana e garantir a seguridade das persoas que empregan esta estrada nos seus desplazamentos. Así mesmo, como prólogo do que vai acontecer do que está previsto esta mañán, informolles de outras cuestións específicas nas que imos afondar no pleno que se vai a celebrar esta mañán. Imos dar conta do período medio de pago da Diputación de Pontevedra, que foi no mes de xuño de 7,36 días e no mes de xullo de 8,8. Significativamente moi por debaixo dos 37 días de media que arrastran ou arroxan o resto de entidades locais do Estado en xuño. Outra cuestión, aprobaremos o cambio de titularidade de varias estradas provinciais, que pasarán, a partir de agora, pois viais de titularidade municipal. Serán nos concellos de Tui, a Illa de Arousa, Marín e Valga. E tamén imos aprobar no pleno modificacións referente a proxectos de actuacións nos concellos de Covelo, Lalín, Mondariz, Pontecesures, Sanxenxo e Vila de Cruces, financiados con recursos do Plan Reapón. Trátase de modificacións para dar cumprimento a requerimentos sectoriais ou doutro tipo. Xa digo, non nos detemos, traballamos día a día, pese aos atrancos que nos estamos a topar, traballamos para dar resposta aos nosos compromisos, para que os nosos veciños teñan garantidos equipamentos e servicios da máxima calidade. Pola miña parte, non teño máis que engadir, e quedo ao que teñades a ben formular. Eses 1,3 da modificación de crédito son para cousas variadas, entendo, non? Que haxa algo... Bueno, aí incluye uns créditos que tamén, claro, cando fala dos fondos, teño que decir que son de aforros que vamos quitando, incluso de baixas, e efectivamente son para diversas actuacións moi esparcidas, como comentaba nos 54. Sí. Pero se queredes máis detalle, pois vos podemos proporcionar técnicamente todo, non hai problema. Bueno, oye, pues moitísimas grazas. Continuamos. Tede boa mañán. Non sei se nos vemos despois. Que? Eu cada vez que veño aquí veño